Ola, son Aitor Novo e son socio traballador da cooperativa Aventeira. Somos actualmente 7 socios e socias e nos dedicamos principalmente á educación non formal, á educación no tempo libre, sempre con perspectiva transformadora. Eu son Pol, son unha das socias de Aventeira, estou aquí con Marusiña, que é un pouco a mascota dun dos nosos espacios, que é a Escola de Tempo Libre. Levamos traballando dende 2019, cando nos constituímos como cooperativa xuvenil, e dende entón vivimos varios momentos importantes para nós. Por suposto, cando deixamos de ser cooperativa xuvenil e nos constituímos xa como cooperativa ordinaria. O crecemento das socias, de empezar a aventura 6, ser xa 7 a día de hoxe. Esta sétima socia nos permitiu, ademais, ampliar o noso traballo en igualdade de xénero, xa que é a área na que está especializada. No ano 2022 gañamos o Premio aos Valores Cooperativos da Xunta de Galicia, porque se é algo importante para nós de ser unha sociedade cooperativa son estes valores e foi a verdade un orgullo poder recibir este premio. Espazo Coop estivo presente na nosa historia dende antes de que existira a Aventeira, en realidad, posto que varias das que hoxe formamos a cooperativa comezamos a falar disto nun curso que organizaba Espazo Coop. Pola mañá estábamos con Espazo Coop recibindo a formación e pola tarde como traballando no proxecto, non? Entonces, para nós, como que nos deu esa seguridade. Foi onde descubrimos o modelo cooperativo e as oportunidades que nos brindaba. Nos fixo darnos conta de que había unha forma de facer as cousas ao noso xeito. Para nós, Espacio Coop supuso un pouco esa guía, esa man que acompañounos durante todo o proceso. Tamén descubrimos a través de Espazo Coop as vías de financiamento que existen para a economía social, a colaboración e apoio de Espazo Coop tanto para descubrir como tamén para facer seguimento e poder optar a estes fondos foi e aínda a día de hoxe é fundamental. O mero feito de querer ser cooperativa non xa supuso un cambio, non? Unha maneira de eliminar cualquier tipo de xerarquías entre nós, de intentar tomar decisións por consenso, non? Como cooperativa sen ánimo de lucro, ademais, que basicamente a consecuencia que ten é que os nosos beneficios revirten na propia cooperativa, podemos facer o que queremos, é dicir, podemos ter os traballos que queremos e ter o noso propio proxecto sen incurrir nas lóxicas tradicionais do mercado. Creo que ao final permite que a día de hoxe todas as socias que comezamos estemos aquí no proxecto, que nos encante, non? E tamén nos levou a conseguir un distintivo de conciliación. O distintivo de empresa familiarmente responsable é un recoñecemento á conciliación dentro da entidade. Por mor do traballo, un día estamos nun municipio, outro día noutro, traballamos por toda Galicia e compatibilizamos isto coas nosas vidas do mellor xeito posible. Sempre hai uns cuidados, sempre hai unhas facilidades para que poda ter esa flexibilidade. Facemos que a Aventeira se adapte a nós e non nós a Aventeira. Temos unha serie de normas e políticas internas, tanto a nivel de cuidado medioambiental, de cara a reducir o impacto ambiental nas nosas actividades, e tamén estamos traballando o noso plan de igualdade, que aínda que non estamos obrigados a facelo por lei, porque non somos unha empresa tan grande, para nós é un aspecto moi importante do noso día a día. A Aventeira é unha organización que dende o principio está moi comprometida coa xustiza social, coa igualdade, co medio ambiente e con outras loitas que son importantes para nós. Nese sentido, tratamos de trasladar estes valores en todo o que facemos. Toda a nosa actividade ten un componente educativo, nos intentamos que xa dende moi pequeniños e pequeniñas, as nenas e nenos e logo a rapazada máis maior teña unha perspectiva crítica e unha perspectiva transformadora que faga do mundo un lugar mellor. Pois o futuro vemos bastante ilusionante, con diferentes proxectos que se están abrindo, non? E, como moi contenta, sobre todo, con ese camiño e as decisións que estamos a tomar. Se alguén tivese que montar unha cooperativa, eu lle digo que probe, que non teña medo, porque hai, sobre todo, moitas ferramentas. Está Espazo Coop, que de verdade que é unha man sempre amiga, que estamos moi encantadas, non? Co modelo cooperativista e co camiño de Aventeira. Ser unha cooperativa nos permite traballar de forma sostible, de forma flexible, de forma horizontal, reducindo o noso impacto negativo no mundo e incluso dándolle máis valor ás cousas positivas. Nos permite, ademais, tomar as decisións en equipo, dende a horizontalidade, sin que exista ningunha figura que nos condicione o que podemos ou o que debemos facer e nos permite, ao fin e ao cabo, facer a nosa vida e vivir do que queremos
ao noso xeito e da maneira na que creemos.